Bos días, como se chama? Mariluz Varela Rodríguez, De onde? de San Paio de Muradella, Chantada, Lugo. Que nos pode contar da festa de Chantada? Pois que son unhas festas moi boas, que son moi divertidas, teñen a festa das carrozas que son preciosas, e que está moi ben. Cambiou algo de antes a agora? Bueno, casi nada. Algo mellor si están, pero bueno, casi nada. Por que se celebra? Porque son as festas do Carmen, é a Virgen do Carmen que é a patrona de Chantada. Vale. Cando se celebra? O cuarto domingo de agosto. Vale. Que se fai na festa? Pois na festa bailase, comese ben, e pasease. Vale. Comes algo en especial nestas festas? O pulpo en especial. Vale. Saberías dicirme cando empezaron a celebrarse? Eso eu non sei xa, que vamos, pero toda a vida se celebraron as festas en Chantada. Desde que eu nacín toda a vida, non sei atrás os anos que facía. Vale. Levas algunha prenda de roupa en específico? Si se leva... non. Bueno, hai quen se pon do típico de aquí de Chantada. Vale. Quen organizaba antes as festas? Como? Quen organizaba antes as festas? O concello, os veciños? Non, os ranistas, aquí son uns ranistas. E son quen organizan e quen xuntan piden para xuntar para as festas. Vale. Que significaba para vostede ir á festa de nena? Moito, porque daquela salíase pouco, entonces era unha alegría. Vale. A xente do pobo sigue vivindo as festas como algo especial ou xa non? Sigue vivindo igual como especial, sí. Vale. Cree que a festa continuará durante moitos máis anos ou que tende a desaparecer? Non, vai seguir. Vale. Na festa da vila, os nenos que facían para divertirse? Os nenos. Os nenos. Xugar, ir aos caballitos, aos coches eléctricos e esas cousas. Vale. Cree que a festa ven xente de outros sitios ou Sí. só xente de Chantada? Si, ven xente de outros sitios, sí. Vale. Facían procesións algún día da festa? Repite. Se facíais procesións? Se se fai procesión, Sí. O día da Virgen a Virgen do Carmen fai esa procesión por Chantada adiante. Que imaxes sacaban? A Virgen do Carmen. Vale. Había algún feito con uso de animais? Non te entendí. Si se usaban animais en algún momento da festa? Pois sí que se usan as vacas para levar os carros. Vale. Segue a día de hoxe disfrutando das festas? Sí. Que é o que máis lle gusta da festa? O folión dos carros. Moitas grazas, acabou a entrevista, señora. De nada.